¿Qué tal? Bienvenidos a En Portada. Por delante, media hora para el análisis de la actualidad en Ourense. Pónganse cómodos y empezamos. Para el análisis de la actualidad contamos, como siempre, con tres invitados que paso a presentarles. Antonio Troitiño, bienvenido una vez más. Muchas gracias, bo día. Ada Iglesias, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, muy bien. Lalo Pavón, bienvenido. Encantado. Pues ayer hablábamos de vivienda, hablábamos de que cada vez es más difícil encontrar un piso de menos de 500 euros en la ciudad. Hoy el periódico insiste y habla de que el alquiler de pisos por habitaciones ya empieza a cobrar peso en Ourense. ¿Tenemos un grave problema de vivienda en Ourense, en la ciudad, en la provincia? Antonio? Eu creo que temos esencialmente dous problemas. Un dos problemas que temos é que o parque de vivenda que hai en Galicia e nomeadamente en Ourense, eu creo que é sobradamente suficiente para a poboación que hai. O que pasa é que hai un número moi importante de vivendas pechadas que non entran no circuito de aluguer, que están sencillamente como unha inversión que se fixo no seu momento e en moitos casos por xente que buscou refuxio na vivenda. Era un ben que iba adquirindo valor, se revalorizaba a unha velocidade relevante. E outro problema eu creo que é precisamente o normativo. A vivenda é un dereito constitucional declarativo, non é un dereito exixible aos poderes públicos, pero sí o declarativo, de que todo o mundo ten dereito á vivenda. Pero este dereito, desde as administracións públicas non se leva feito suficiente para facelo un dereito real. Todas as persoas que teñen unha vivenda é lexítimo que teñan unha, dúas, as que lles pareza, igual que teñen outros bens. Pero a vivenda ten unha finalidade en sí mesma. A calificación do solo non ten como obxectivo o enriquecemento personal, ten como obxectivo posibilitar que as persoas teñan unha vivenda. Logo hai que, primeiro, darlles garantías suficientes aos propietarios que teñen unha vivenda para que a poñan en aluguer. E segundo, hai que xenerar a obriga de que estas vivendas estén a disposición dos usuarios, elevando os niveles impositivos a fórmula que se considere oportuna. Hai un medo que eu creo que é excesivo a que se eu me quedo con un inquilino que deixa de tributar e non o podo poñer na rúa. Bueno, é certo que hai un problema para solventar esta situación. E tamén é certo que os poderes públicos plantexaron isto como unha obriga do propietario. Se eu teño un inquilino ao que non podo votar, porque a veces as circunstancias sobrevidas son terribles, unha familia que se queda mal, un enfermo, e non podemos desaloxalo, o que sí que non pode ser é que quen teña que correr con eso sexa o dueño da vivenda, serán os poderes públicos os que terán que dar garantía de cobro e non pode, isto é como o tema do lobo, queremos que haxa moitos lobos, pero que os que teñen ovellas sean os que poñan a carne. Mire usted, hai que ter unhas fórmulas de compensación para que a xente poña con tranquilidade as vivendas no mercado, pero hai que ter unhas fórmulas que graven as vivendas que non están no mercado. Eso nunha primeira volta, que isto daría para moita intervención. Dará para mucho, Alba. ¿Qué opinas? Pues bueno, yo creo que el aumento de este tipo de alquileres por habitaciones creo que es un signo llamativo y luminoso de que el acceso a la vivienda está completamente roto. Este tipo de alquileres antes eran algo muy residual. A día de hoy hay muchísima gente que no tiene otra opción y tiene que alquilar por habitaciones porque no tiene capacidad para asumir el precio de alquiler de una vivienda completa. Esto ya no solo se trata de precariedad económica, sino una falta total y absoluta de planificación urbana y la falta de políticas de vivienda, que en este concello ni están ni se le esperan, no se tiene un proyecto, ni medidas, ni absolutamente nada que tenga que ver con vivienda. Creo que es algo que tiene una complejidad tan elevada que se escapa a la capacidad y a la competencia de este gobierno municipal, que parece que no, pero tiene mucho que ver sus competencias a nivel de planificación urbana. Este tipo de alquileres, además, afecta especialmente a la población inmigrante, que tenemos un número importante en nuestra ciudad, que además son población activa, que abren negocios y que luego se encuentran con muchas trabas a la hora de acceder a un alquiler. Y también existe mucho racismo institucional, que creo que es una lacra que todavía tenemos. Además, creo que este tipo de alquileres también fragmenta derechos. ¿Por qué? Porque esta gente, aparte de que en este tipo de viviendas hay muchos problemas de convivencia, creo que tienen una falta de seguridad jurídica porque los contratos que son normalmente no son tan seguros y estables y además creo que, bueno, que se ven abocados a una situación que no querríamos si pudiésemos evitarlo. Por otro lado, tiene razón aquí mi compañero porque en Ourense tenemos un problema muy grave, si estuvo ayer aquí Benito seguro que os lo contó muy bien, de vivienda vacía y sobre todo de vivienda deteriorada, porque en el casco histórico, que es el máximo exponente de falta de residentes, el 60% de los edificios está en ruinas o muy deteriorado. Entonces, creo que nuestro parque móvil le hace muchísima falta una rehabilitación de vivienda. En Ourense creo que somos un exponente de casas sin gente y gente sin casas. Y creo que para esto hace falta, bueno, esto es por supuesto una opinión personal, mucha mano de la administración en todo esto, porque necesitamos impulsar parque de vivienda pública, hay que controlar los precios, hay que frenar la especulación y creo que es muy importante, que también hacía referencia Troitiño, a proteger al pequeño propietario, sobre todo al pequeño propietario, y frenar a los fondos buitre. Lalo. Bueno, está apuntada a situación. Pódense engadir algunhas derivadas, pero o núcleo o miolo do asunto está aí centrado. Acabo de dicir Alba, hai xente sin casas e casas sin xente. Bueno, pois eso algo non vai ben. E apuntaba moi ben Antonio antes que aquí sufrimos os problemas xerais e ademais os propios derivados da situación que vive o Concello de Ourense. Pero hai problemas tamén fora do Concello de Ourense, non é só na capital. O que pasa é que na capital agravanse, pois porque hai unha inacción desde hai anos. Hai edificios en ruínas que obligaron a unha actuación para que non se veñan abaixo e xa están en ruínas o apuntalamento. O sea, hai edificios no casco vello que xa as obras de apuntalamento para que non caigan xa son vellas. Bueno, non se fai nada, non se toma ningunha decisión. Non hai plan xeral que algunha solución podería aportar a todo isto. Ben é certo que non para mañá nin para pasado, pero si non empezamos, nunca vamos a ter solucións. E por outra parte, hai outras cidades que tiñan zona vella absolutamente desastrada, estou pensando agora en Valencia, pero hai outras máis, eh? E con unha acción decidida e coordinada, pois lograron recuperar unha área que ahora mesmo xa hai anos é espectacular. Pois nós o mismo, nós temos o mismo problema, pero sin o casco vello arranxado. E non ten solución, porque isto é unha roda que se tal eso. E despois, os propietarios, aquí non hai fondos buitre, en outros lados, sí, por eso o problema último é o mesmo, que non hai vivenda e a que hai está moi cara, pero a casuística varía, porque aquí non temos fondos buitres, todos son pequenos propietarios, e como dicía Antonio, pois queremos o lobo, pero que o manteñan os gandeiros. Claro, eso non pode ser. E isto, si non dotamos de seguridade xurídica e de mecanismos áxiles, porque a veces a seguridade xurídica teórica témola, pero logo non se aplica. Entonces necesitamos mecanismos áxiles, primeiro, para que unha persoa poida lograr vivenda a precio accesible e que un propietario recupere a súa vivenda si fracasa o inquilinato que ten, por as razóns que sexan, que son múltiples, e algunhas dignas de atención, porque tampouco hai tanta xente. Que sexa bárbara e que vaya que alugue unha casa para non pagar porque sí. É difícil, hai algún caso, pero é difícil. Bueno, pois si non imos atacando todos os flancos que están abertos, estamos na situación que estamos. E agora hai outro elemento que está distorsionando en algúns sitios moitísimo e que aínda menos, pero tamén, que é o pase á utilización de vivendas de uso turístico. Eso está exercendo unha distorsión porque, por unha parte, dalles garantías aos propietarios e, por outra, quenes buscan, quenes viaxan e quenes tal, encontran un aloxamento máis accesible que os precios dos hotéis ou de casas de turismo rural ou cousas así. Bueno, pois hai algún concello, bueno, eu creo que sou en Ourense, o de Parada de Sil, que o ano pasado aprobou unha norma na que pecha a concesión de uso turístico pas vivendas vacías, porque se están dando conta que están xenerando traballo. Hai xente que ten que ir de fora a traballar, porque ali a veces non hai a man de obra que se necesita, pero non teñen vivenda, non hai maneira de que poidan vivir. Claro, si hai que desplazarse 40 ou 50 kilómetros para traballar, eso crea unha dificultad engadida. Bueno, pois todos eses feitos que son, ningún deles probablemente sexa determinante, pero entre todos crean unha mole que xa ahora mismo é inaccesible, non? ¿Han llegado tarde las administraciones a ver este problema? O sea, ha habido una proliferación de vivienda turística. Bueno, no se dieron cuenta, en algúns sitios non se viu aínda. Las administraciones no se dieron cuenta del problema que se estaba generando o han mirado para otro lado. Y ahora que no ha quedado más remedio, que la gente ha empezado a salir a la calle a protestar, se ha empezado a levantar un poco la voz en ese sentido, parece que ahora se empiezan a poner las pilas. Eso sí, con soluciones diferentes. Mira, as administracións, eu teño unha... Ti non eres economista, verdad? No, jurista, casi, casi. Entonces vou non decir. Eu teño unha guerra persoal, desde o punto de vista intelectual, claro, co tema das administracións e dos economistas. Os economistas son, e que me perdonen e digo con afecto e con ironía máis ben, son uns persoaxes que son capaces de describir perfectísimamente o que xa sucedeu, pero nunca se anticipan ao que vai pasar. E cando se anticipan, casi sempre equivocándose. Dita esta barbaridade, que seguramente podía haber evitado, vou dicir, as administracións públicas chegan absolutamente sempre tarde a atallar todo o que vai suceder. Si estamos a falar do control das comunicacións a través dos medios telemáticos modernos, actuales e todo eso, non hai ningunha limitación. Cada un fai o que lle dá real gana e ves cousas espectacularmente escandalosas. Si falas do problema da vivenda, as administracións públicas, como é posible que ata o día de hoxe non se den conta da ilegalidade manifesta na que están as vivendas de uso turístico que comentaba Lalo? O uso turístico é un uso hotelero, se diga lo que se diga e se le llame como se le llame. E os usos hoteleros están contemplados nos plans xerais de ordenación municipal, reservados de modo específico a espacios e lugares concretos. Como é posible que nun edificio haxa tres vivendas de uso turístico, catro de personas que viven ali con convivencia normal e corriente, alterando uns aos outros, etc? Eso é unha ilegalidade intelectual manifesta desde o punto de vista xurídico, e aí cho deixo despois, non o é, bueno, non o é sencillamente porque o marco xurídico non se acomoda ao momento social que se está vivindo. E desde o abstracto ao concreto, quería decir, porque fixemos un dibuixo global e efectivamente fixeron algún apunte sobre a cuestión de Ourense. Ourense está con un plan xeral do ano 87, despois de que o plan xeral seguinte, aprobado bastante tarde, decaera por cuestións de gravidade extraordinaria. E dende entón parece que isto é la gloria bendita, aquí non pasa absolutamente nada e é posible que nestes momentos se este cocendo e aprobando entre bambalinas un plan xeral que eu reto vos os que estades aquí, casi incluída a unha concelleira. Que sabemos dese plan xeral además de nada? En que obedece ás inquedanzas desta cidade? Ten vocación de crear suelo industrial, ten vocación de crear suelo dotacional, ten vocación de crear vivenda, ten vocación de responder ás necesidades reales desta ciudad? Eu creo que non. E estes días tiven a oportunidade, porque unha parenta miña me pediu que lle mirara algo aí no casco histórico, de dar un paseo moi detenido por o casco histórico e, efectivamente, conveño con Lalo, estos son anos de intenso exercicio de tantancredismo. Aquí non pasa nada, cando se destinaron cantidades ingentes de fondos europeos e de fondos nacionales para poder haber resolto esta situación. Mira, o casco histórico ten unha peculiaridade que eu quería apuntar, ou dúas quizá, que non se están contemplando ben. E é que desde o punto de vista de patrimonio, moitas veces patrimonio termina sendo un hándicap terrible para recuperar o patrimonio. É dicir, eu cando chegou un compañeiro meu ao servicio de inspección no que eu coordinaba desde facía anos, dixenlle: "Mira, isto só ten sentido se o que facemos é útil á sociedade. Se o que facemos non é útil, podémonos matar a facer inspeccións todo o ano, toda a vida, etc., e habremos tirado toda a nosa carreira profesional". É dicir, si patrimonio non consigue que a finalidade sexa recuperalo e poñelo a disposición dos cidadáns, malo. E eso eu creo que é unha das trabas. E outra é que, nos guste ou non nos guste, os ciudadanos teñen coches e non poden acceder á zona histórica, pero hai que encontrar a posibilidade de que podan aparcar en zonas próximas, facer algún aparcamento. Mira, en Miami, por exemplo, non se poden construir aparcamentos soterrados porque temos a auga brotando. Que se fixo? Pois construíronse edificios con apariencia de edificios residenciales que son aparcamentos en altura, os coches soben a aparcar. E que habría que plantearse algunha zona na zona histórica para que os residentes puderan entrar co seu coche. Non van andar con ir cada día, pero van ir ao pueblo o fin de semana, van ir ver os pais, vanse mover para salir a donde queiran, e esa é outra das historias. Pero para eso fai falta algo que Alba dixo antes. Probablemente nin haxa vontade, nin haxa capacidade para afrontar esta situación desde a administración local y su ilustre alcalde. Hacemos una pequeña pausa para la publicidad, volvemos de inmediato. No se vayan, hasta ahora. Seguimos en Portada con Antonio Troitiño, Alba Iglesias y Lalo Pavón. Alba, ¿hasta qué punto la ausencia de un plan de urbanismo lastra este problema que tenemos en Ourense con la vivienda? Hombre, el plan de urbanismo es la Biblia del planeamiento urbanístico. Debería ser, vamos, el libro de Petete, como dicen, ¿no? Pero yo, la corta experiencia que tengo, porque el plan de urbanismo ya viene desde hace muchos años, es que probablemente este que está en plena cocción, que lo tienen en el horno, sea otra forma de blindar los pelotazos urbanísticos de este señor y a quien él le interese. Yo, sinceramente, iba a decir, espero que no, pero bueno, no sé lo que sería mejor para la ciudad. Creo que el próximo plan de urbanismo volverá a caer en vía judicial, porque es que no hay ni por dónde cogerlo. La ciudad está en una completa deriva urbanística, sí que es cierto que aquí, pero es que ni siquiera la gente, ni los técnicos, ni los expertos saben por dónde tirar, porque esto tan anticuado, no responde a una realidad que vivimos hoy en día. El casco histórico es, no sé, es que en cualquier otro sitio la gente cuando viene aquí a Ourense con nuestro casco histórico flipan colores, porque es un parque temático. O sea, es un botellódromo, literalmente, y la parte sur está completamente abandonada. Yo siempre digo que la parte sur me recuerda salvando las distancias, Berlín Occidental y Berlín Oriental. Es que a Silent Hill. Vale. Respecto a cómo están los bajos y los edificios. Parece, llegas, pasas el ayuntamiento y da la, perdona que te haya interrumpido, No. pasas el ayuntamiento y parece que estás entrando en otra ciudad diferente. Y empieza a aparecer Belchite. Sí. Es que claro, al no tener residentes, las zonas se abandonan, es pura naturaleza, o sea, siguen un curso natural. Sobre la pregunta que hacías de si la administración llega tarde, la administración siempre llega tarde. Está claro que el tema de la vivienda no la podemos delegar al mercado, porque el mercado se la devora. O sea, el acceso a la vivienda no es un derecho, es una auténtica carrera de obstáculos. Y claro, el tema de la vivienda turística, que hay que regularla y legalizar, o sea, Bueno, legalizarla o no, o ponerle las trabas que consideren, también según las zonas, porque evidentemente Ourense no es Santiago de Compostela. Cada sitio tiene su propia idiosincrasia. Pero, por ejemplo, una alternativa que podría existir, además en el casco histórico. El casco histórico, bueno, el tema del comercio local cada vez es más problemático, hay muchos bajos que están vacíos y cerrados. Con esta nueva normativa del cambio de usos de los bajos comerciales, incluso se podría limitar el tema de la vivienda turística a estos bajos o a estos bajos y al primer nivel del edificio y prohibirlo en el resto de viviendas para intentar minimizar lo máximo posible todos los problemas que trae la vivienda turística, aparte de los precios, por supuesto, porque hay una cosa que se nos escapa. Siempre hablamos de los problemas de acceso a la vivienda de la gente joven que efectivamente tenemos, también de la población inmigrante, pero tenemos una población muy envejecida, muchos pensionistas, que si los alquileres siguen subiendo, va a haber personas, y ya hay personas a las que su pensión no les llega para pagar el alquiler. Claro, a lo mejor hablan de inquiocupas y los inquiocupas pueden ser tus abuelos de aquí a un año. Entonces creo que, por supuesto, afecta el tema de la vivienda turística y todo lo demás. Y nada, apuntar que el tema del PXOM, yo me vais a perdonar por el cariño que tengo, creo que la última persona con cabeza que trabajó en el PXOM y que al menos para mí es una eminencia en materia de urbanismo fue Aurea Soto. Lalo. A situación é absolutamente escandalosa. Absolutamente escandalosa. Eu non teño fe en que isto mude nun plazo razonable, que xa sería tardío, porque vamos con un retraso moi grande, ou sea que cualquier decisión que se tome e se leve á práctica chegará con moito retraso. Pero ni siquiera teño esperanzas de que se tome, porque chegando a esta situación que vivimos, parece imposible. E ademais por o que hai alrededor. Pero a cuestión é que todo ten solución. Todo. E non son solucións complexas. Son moitísimas as que se necesitan, porque deixamos levar o deterioro ata tal grado que agora a acción ten que ir por todos os lados, ten que ir sectorialmente, integralmente, a cousas concretas e habrá que priorizar. Os urbanistas, pois non sempre acertan e a veces eu creo que non se está atentos ao que de verdad se necesita e se pensa máis no que a un lle gustaría que no que de verdad sería funcional. Bueno, é un debate vello ese permanente, pero aquí ni siquiera estamos neso, porque vos estades falando de que hai algo que se está negociando, eu descoñezo si se negocia algo, nin si vai haber plan de urbanismo, pero, Alba, como vai a ir adiante, como nos vai a afectar este plan de urbanismo? Porque, salvo que eu viva na ignorancia máis supina que poidera ser, teno que aprobar a corporación. Solo falta que ahora llo aprobedes, porque claro, xa llevades dando pasta cando a necesita, co argumento de que son cousas que se necesitan para a cidade. A cidade necesita todo. A cidade necesita un goberno competente e solvente e que resolva. Si non o fai, haberá que mudar eso e poñer outro. Pero non podemos manter a ese tipo e a ese equipo insolvente e incompetente e irlle dando cartos, porque senón vai haber xente afectada. Xente afectada é toda xa. Entonces, a culpa é vosa, de todos os partidos que non estades gobernando. É vosa, e non hai máis. E o plan de urbanismo xa me sorprende que teñades medo que vai a funcionar o plan de urbanismo, que se vai a aprobar o plan de urbanismo. Aprobas o plan de urbanismo se vos o aprobades, se non, non se aproba. Vos, digo, os partidos que non estades no goberno. Pero estou me asombrando. No lo veremos en este Mira. No lo veremos en este mandato, no creo, ¿no? Pois eu témome que sí. Eu témome que sí. Eu témome que a calquera hora a Xunta aprobe o plan que lle remitiu Jácome para Santiago e as informacións que me chegan, que pero non teño ninguna información privilexiada, é dicir, é o run run, é de que sí que están nelo. Decía Lalo cousas acertadas. Mira, estamos nunha situación moi grave, é certo. Que é o primeiro cando ti tes alguén a quen queres que o ves nunha situación delicada? Primeiro de todo, diagnóstico. Un especialista, diagnóstico. O diagnóstico de Ourense está feito. É dicir, é un caos. Por tanto, hai que empezar o tratamento. E hai que empezar o tratamento en diversas áreas. E unha delas é a urbanística, pero en todas as áreas hai que empezar un tratamento. E o tratamento é que o médico, bueno, médico non, o curandeiro que está sanando o enfermo, está o matando. Por tanto, primeiro de todo, temos que cambiar o curandeiro e empezar un itinerario razonado e razonable, poñendo prioridades, pero en todos os ámbitos, desde o ámbito social, o urbanístico, o de tráfico. Vos vistes un policía na calle nos últimos tempos? Eu estou seguro de que se hoxe no barrio do 21 ven un policía, chaman alarmados ao Concello, pensando que hai un home que se perdeu e se disfrazou de policía. Non se ve un policía na calle nunca. Pero ya as concesións de servicios imprescindibles. A ver, ¿le puedo contestar a Lalo? ¿Le Sí. puedo contestar? Vale. Sí. Desde luego, con mi voto no aprobaremos jamás un plan xeral de urbanismo de Pero eu non me refería a ti. Ya, no. Pero bueno, porque además no le vamos a aprobar un plan xeral para él y para sus amigos. Está claro que no. Por otro lado, creo que con el voto, al menos puedo hablar del Partido Socialista y del BNG, hay un acuerdo tácito de que aprobaremos siempre y apoyaremos siempre el tema de servicios sociales, que además este señor tampoco es que invierta mucho en este tema, así que no hay una gran cantidad de dinero ahí. Todo lo demás, yo estoy de acuerdo contigo, Lalo. O sea, tú no puedes darle la competencia sobre una cantidad de dinero y un presupuesto a un señor que todos sabemos lo que hace con el dinero y a dónde lo mete, dónde lo lleva. Pero de los tres partidos que estamos en la oposición, él con uno de ellos, que es el Partido Popular, ya, no, ya da igual lo que votemos los demás, porque van a sacar adelante las modificaciones de crédito ellos juntos que consideren. Y el tema del PXOM, pues efectivamente, como dice Troitiño, está siendo cocinado en la Xunta de Galicia, que parece que va a ser la que le dé el beneplácito a Gonzalo Pérez Jácome. Sí, pero entiendo que entonces sí tendría seguridad jurídica. Entiendo que los servicios jurídicos de la Xunta, si le dan el visto bueno, es porque el plan tendrá esa seguridad. Hombre, supongo que sí, pero al final, tú en vía judicial, a nivel judicial siempre puede pasar de todo. Y yo, claro, es que tampoco vamos a hablar de teorías de la conspiración, todavía no ha pasado, pero sí, había una cuestión en la que discutíamos sobre si jurídicamente era obligatorio que ese plan xeral llegase al Pleno. Nosotros consideramos que sí, evidentemente, pero hay juristas en el Concello de Ourense que consideran que no es necesario, que lo pueden aprobar ellos a través de Junta de Gobierno local y con la Xunta sin necesidad de que eso pase por acuerdo plenario. Eso todavía está por ver, la legalidad y cómo vincula jurídicamente esta cuestión. Bueno, o último que se aprobou caeu porque non se expuxo ao público despois de haber feito modificacións nel. Cierto, sí. Si neste se están facendo modificacións e non se expón ao público, a lei non cambiou. Cosas veredes, Sancho. Son modificaciones trascendentes, claro, depende de lo que tú entiendas por. Pero a ver, está claro que el cambio de usos de suelo me parece Pois o que suficiente. pasou nas outras. E foron non unha, sino nove sentencias. Nove. Nove sentencias. Hai unha cuestión neste plan. E a lei non cambiou. Hai unha cuestión neste plan que eu Eu creo estou de acordo. que trascende incluso o aspecto xurídico que está desplantexando e é o da exposición, o da nova exposición deste plan. E estamos sentados catro personas, ningunha seremos moi listos, ti por lo menos estás ali, debes de ter mellor información, etc. Pero creo que tampouco somos das personas que menos informadas estamos de Ourense, porque por lo menos por inquedanza. E eu rétovos a que cada un de vos me digades si sabedes cada un da súa vivenda, cada un do espacio físico que domina, si sabe como se aproba o plan xeral, como lle afecta o plan xeral novo que se aproba aos seus bens particulares. E estou seguro de que ningún o sabedes. Quizá, non sei se ti por razón de que virías o plan, pero si os cidadáns non coñecen o documento que se vai aprobar, dificilmente poden exercer a acción de plantexar alegacións, enmendas, modificacións, etc. Máis alá do punto de vista estrictamente xurídico, hai Unha cuestión ética que eu creo que nos tribunales fará de caer este plan xeral, porque non houbo a oportunidade de facer as consideracións que se foran oportunas, e con eso caeron outros plans en casi todas as ciudades de España. Pues tenemos que terminar. Se han acabado los 30 minutos. Muchísimas gracias a los tres por venir. Antonio Tolentino, muchísimas gracias. Alba, muchísimas gracias. Lalo, muchísimas gracias. A ustedes. Un placer. Muchas gracias, como siempre, por la atención prestada. Mañana ya con Xaime Calviño, aquí en Portada. Saludos.